Bueno, pois vamos dar comezo entonces a este pleno ordinario do 5 de setembro de 2025. Primeiro punto, que é a aprobación do borrador da acta anterior, acta de sesión plenaria extraordinaria do 20 de xuño de 2025. Ten a palabra o portavoz. A acta está moi incompleta, falta casi a maioría do debate, e despois hai outras manifestacións que aquí non se dixeron, pero que consta, que seguramente sea verdade, pero non se dixeron aquí no pleno. Entón, nos vamos a votar en contra. Pois nos votamos a favor. O segundo punto que é dar conta da resolución da alcaldía 27 de agosto de 2025. Está así? Está aí. Bueno, pues pasamos ao terceiro punto, que é robos e preguntas. Ten a palabra agora. Sí. Gracias por los robos. Sí, sí. Vale, o primeiro robo é sobre a rede de saneamento do Sisto, que creo que xa sobre isto xa foi moi existente, pero bueno, creo que é de xusticia. Sabe usted que faltan 9 casas, esas 9 casas estaban ali cando se fixo a primeira rede de saneamento, debe haber máis de 20 anos. Parece unha injusticia que estas 9 personas, estas 9 vivendas sigan sin saneamento a día de hoxe, por eso pido un esforzo por completar esta rede de saneamento e darlle servicio a estas casas que a día de hoxe non teñen. Vale, o segundo robo é con respecto, non sei, non é unha pregunta, pero bueno, seguramente me queira aclarar. A verdade que o descoñezo, ustedes teñen estes datos, eu non os teño completos. Supoño que este tempo de sequía pois provocaría problemas no abastecemento de auga aquí en Rois, non sei, en Urdilde. Entón, deste tema creo que xa temos falado, polo menos a Ramón algo que temos falado. Creo que sería importante, porque a verdade que coller unha captación de auga de un río tan pequeno como a o de Buxán, que é un regatiño, crecendo Rois, seguramente querendo que creza máis, que haxa máis vivenda, pois a longa vai dar problemas. Eu creo que sería importante empezar a estudiar a posibilidad de engancharse no Lapido, no central de abastecemento do Lapido. Non sei se se pode facer en que circunstancias, etc. Pero considero que sería importante porque, bueno, é unha cometida de auga bastante. Máis sobre a Xunta creo que vai duplicar ali o que é a captación con 2 depósitos engadidos, 2 ou 3, esa que está en Carcacia. Eso bueno, creo que sí, xa temos falado, bueno, eso xa se valorou un ano, que baixara moito, e mirábamos de enganchar na zona de abaixo. Sí, a ver, eu creo que o problema máis grande que pode mellorar é porque son empresas diferentes. Pero, bueno, no, eso non habría problema, a agua é un bien necesario. Supoño que se farían compensacións ou o que fora. Miráramoslo aquí, o que pasa é que non chegamos xusto a iso, o que pasa é que nós tamén estamos promovendo generalmente xente que non ten acceso a agua, que non ten acceso a agua pública, promovemos, digamos, que cando veciños queren agua, donde non a teñen, pero tamén donde a teñen, incluso agua pública, tamén se lle axuda desde aquí. Sí, estamos tratando de promover... É verdade que este ano foi extremadamente claro, pero hai comunidades, digamos, veciños e veciñas, vamos, que queren cuidar as súas aguas e nós daqui axudamos. De sempre axudamos. Entonces, claro, bueno, en este caso, bueno, tamén, pero un exemplo, non? Pero bueno, hai exemplos, incluso hai xente que ten como máis depósitos e todo eso, e nós axudamos todo dentro do que podemos, pero algo importante. Agora, enténdeme que tamén debe ser unha ambición de Rois o crecemento a nivel poblacional. Sí. Tamén tenemos que falar de outras circunstancias para isto, pero bueno, creo que un dos servicios básicos é o abastecemento de auga. Sí. Hemos falado. Pero nos xa se estudiar esa posibilidad. Xa se mirou. Xa miramos un ano, fai, non sei, porque isto cada vez é máis complicado o tema do calor e todo eso. E sí que miramos un ano, non sei, fai 2 anos, de engancharnos na parte podíamos enganchar na parte de abaixo, hacia Extramundi, aí podríamos abastecer e coller de principio provisionalmente. Isto tamén o digo un pouco para a zona de aquí, porque para a zona de Urdilde habría que mirar outras circunstancias. En Urdilde fíxose unha pequena reforma e hai que facer máis polo tema da auga, da calidad, ao mellor, pero que sí que ali de momento non temos constancia. Agora aquí amplióse moito, levouse ao Sisto, levouse a moitos lados, e cada vez a xente
fai anos, dicíase que casi que eso que era unha cousa que iba sobre baixo da terra, que a xente non lle daba importancia, pero cada vez dáse máis importancia. Incluso nas aldeas, xente que tiña perdidas, ahora está incluso solicitando sin ganchos. Claro, exactamente. Bueno, pois eso. O río de Buixán, pois dá para quedar. Dá para quedar. Podemos pedir máis. Non, está... Foi un avance no seu momento, pero ahora xa... Sí, non, pero eso está ben. Nós tamén o contemplamos iso, se di. O terceiro rogo é con respecto á conta xeral 2024, que como ustedes saben, tense que aprobar, deberíase aprobar antes do... Bueno, deberíase depositar o 1 de outubro no Consello de Contas, e isto ten unha serie de consecuencias, como pode ser a perda de subvencións, bueno, non é a perda de subvencións, máis ou menos é que pode tramitar a subvención, pero mentre non se deposite, pois podemos perdelas, pasarse nos seus plazos. Con isto xa houve algunha vez algún apuro, entón... Eu sei que ustedes tamén analizan subvencións, e outro día falei co do colexio, usted tamén falou, xa sei, bueno, estamos todos de acordo, pareceme positivo que vayamos na línea de axudar esta subvención para pedir as parques infantis, e ustedes tamén están axudando. Entonces, eu creo que é importante, porque estas subvencións serán encargadas a principios de ano, intentar axustar os plazos, unha porque xa é así o que se nos exixe, para o cumprimento da normativa, e outra porque para non perder recursos económicos que podamos solicitar. Este ano foi, en ese aspecto, foi ben, vamos, de momento. Podemos... Sí, este ano se aprobara antes. Sí, este ano tamén andamos sempre encima para iso. Deberíamos probar antes de fin de ano. A ver, en teoría deberíamos xa depositar o 1 de outubro, pero bueno. Xa, pero bueno, polo menos, sí. Vale, as preguntas. Quero preguntar, a primeira con respecto ao plan de emerxencias ante o risco de inundacións, como... sabe a consecuencia das inundacións que se produciron ano pasado en moitas partes de Rois, pero non especialmente na parroquia de Seira, porque é zona inundable, aldeas como a de Lamejo, pero, bueno, tamén outras partes, houve problema en outras partes. Tomáronse certas medidas, e unha das medidas foi a elaboración dun plan de inundacións ante o perigo de inundacións, un plan de emerxencias ante o perigo de inundacións. Entón, non sei en que situación se atopa as tramitacións para aprobar este plan. Quería preguntar un pouquinho se me pode dicir en que etapa están, cando teñen previsto traerlo, porque igual tamén cada vez vais achegando. Sí, contratamos cunha empresa para facelo, e, bueno, están recabando toda a información, que xa teñen moita, estamos con eso. Xa digo, que está moi avanzado, e entonces simplemente, bueno, faltan algúns datos, temos que concretar máis polo miúdo detalles, ao mellor que eles se lle escapan e que nos queremos poñer sobre a mesa, e bueno, xa digo, vai moi avanzado, e por iso que pronto, eu creo que ao mellor no próximo pleno se pode traer. Que contemplaría o plan de inundacións, basicamente? Bueno, ante unha emerxencia, quero dicir... De como se pode dirigir, como estar ao frente deso, que servicios avisar, que a xente sepa... Medidas preventivas, entendo que tamén... medidas preventivas... De cauces a todo isto. Xa, pero que a xente sepa que teña, bueno, que a quen... En general xa sabe a quen chamar, non? Pero, bueno, que este como máis respaldado, que todo o mundo sepa o sitio que ten que ocupar, por exemplo, o caso de Protección Civil, Guardia Civil, todas as persoas que... Sí, un plan, sí, debería ser dentro do PEMO, pero... Claro, que non é... A ver, somos un concello pequeno, e eso, digamos que está como para nós é bastante grande o que se fai aquí, non? Sí, a ver, o plan de emerxencias é importante aprobalo, baixo o meu punto de vista, debería se integrar no PEMO, pero tamén é importante as medidas preventivas que nos poden levar a que estas situacións, evidentemente hai momentos que é imposible varse producir, maior ou menor, pois... As medidas preventivas, nós, por exemplo, temos tiña aquí ainda máis vídeos que me pedinlle a unha persona máis que os tiña, que enviei un vídeo no seu día. Nos limpamos unha parte do que é da Praia Fluvial para arriba. Temos pensado, ahora Traxa vai a limpiar uns corros máis que hai, que nós habíamos limpiado unha parte, na parte de la Mega Ciosar, tamén na parte de Codesido, digamos que esa parte tamén entra, e agora están limpiando, me parece que están de temporada, por ali, pero de arbolado e todo eso. Pero despois, o que son os corvos, porque ali non hai ningún, pero na parte de Lamego, de Seira, de Meana, por ali sí que os hai corvos importantes que están cerrados, e esos que teñen árboles no medio de fai moitísimos anos, esos vamos a limpiar eles, que non nos deixan a nós tocar, porque levan agua, todo eso, nos
tampouco estamos. Nós chegamos a acordo incluso con algún propietario para poder sacar o arbolado pegado ao regato, a unha cuneta, chegamos a acordos con ele, dixemos e tal, dixeron que sí, e facémoslo nós daqui de moto propio, do Concello, vamos, que ocupamos unha actuación importante, inventamos a pala, fixemos todo eso. Agora eles van facer estes dos grandes corgos que hai, que son desaguas importantes, e con eso, digamos que en chuvia normal, pois debía haber unha evacuación normal de agua, que non é normal que sean, porque me entrollo 2 veces na casa. Os seguros hai máis dificultades, os seguros, son Valencia máis, os seguros entran no consorcio, é máis complejo. Pero bueno, que dentro do que cabe, que iso vai estar bastante coberto. Pero non ao mesmo tempo, porque hai que ver que o cauce a verdad que quedou moi ben, quedou a limpieza e non se produxo ningún, como digo eu, fíxose moi ben. Non é que podemos, o sea, a obra de limpieza fíxose moi ben feita, non hubo nin lodos, nin nada, que iso é importante. Pero todo o que se produxe iso, é o que nos decimos, que se se fai ben, porque non se pode vir máis arriba. E que foi, bueno, o de febreiro foi algo inusual, xa digo. Foi algo terrible, e non podemos tomalo como exemplo, porque ao mellor, eu non quero decir que non se repita, seguramente, me posa repetir para este inverno, pero eu creo que na historia pasou isto. Na historia, ahora. Eu creo que aí en Seira seguiremos tendo problemas. No, eso sí, sempre. Que se produce en febreiro, se produciron inundacións en moitas partes de Rois, eso é moi inusual. Pero foi moi fuerte a agua, moi fuerte, nunca pasou isto, porque na parte de Silva Redonda, na parte de Buxán, foi terrible. Sí. Na parte de arriba de Beito de Cernán cerca das subidas, baixo un río de agua. Era un río de agua. Sí, e nunca pasou iso. A persona que grabou, bueno, saleu ilesa, que non pasou cargas, o sea, desgracias humanas, que pudo pasar calquer cousa mala. O resto é relativo, pero bueno, é todo malo, pero a vida humana. Con respecto a isto do plan de inundacións, o tema de ter aprobado o plan de inundacións, tamén está inundable, iso danos certa preferencia a hora de pedir axudas para... Non. As zonas que a veces hai Red Natura, que esas si elevan, nós pedimos sempre que ande Red Natura, nós o que pedimos é, o que desde logo estamos sempre encima, é o da limpeza. Desde que pasou quizá o de Valencia, tomaron máis... Eu creo que tomaron máis conciencia do que realmente. O outro... Este plan de emerxencias, de verdad que é simplemente como estar máis encima, pero é que máis encima, non xa se está encima todas as persoas. Para darle importancia que realmente ten as cousas que a Augas de Galicia tamén as facilite, porque é a zona inundable. Claro, pero ahora podese limpar, por exemplo, os árboles, pero que todavía a xente, aínda que se dice, todavía a xente non temos moito respeto a eso, porque hubo sancións. Moita xente conoce a alguén que lle multaron por sacar os saqueiros, o cortou de máis ou menos, pero tampouco fixe ningún cousas exageradas para multas que son, Eu sei que fixeron algunha charla informativa, mellor habría que facer algunha máis. Hai que seguir dicindo a xente, é que poidan sacar, que a xente poida retirar os árboles, porque a veces non lo din a nós, e nós, agora retiran os árboles, ou pasa que moitas veces o árbol depois ven a persona e di, ese árbol era meu, non era meu, jolín, pois oi, se é teu, se ves que caeu, retira o árbol. Claro, pero retirar un árbol do río é complicado, costoso. Bueno, digamos que se lle axuda e se saca na medida do posible, pero hai que, na zona daqui de abaixo sobre todo, que é a que máis dificultad ten, hai que actuar máis aí. Pero bueno, na medida do posible, vamos, e xa se está actuando. Agora, cando o río bota fora, a aldea está máis baixa que o río, e aí é difícil, porque de feito os desagües que veñen hacia o río, en vez de bascular agua hacia o río, levan o río bota agua para fora, o mismo canal. Estaban bastante abandonados. É que non hai xa, pero... Ahora limparonse, pero estaban bastante abandonados. Estaban. Agora, dentro do que cabe, quedou bastante ben, pero bueno, hai moito que limpiar no Sar, que a ponte romana está no río. Por iso ali fai o meandro aquel. Claro, a fonte romana. Iso canto sube de nivel o río ali. Unha ponte romana, que eu estuve nela, cando era pequena. Pois, jolín, estamos falando de pedra, Manolo conocía ben tamén.
Eu era máis pequeno. Ao mellor outros non chegase a pedra que está no fondo, ao mellor outra leva. Leva, bueno, quer decir... Foi feita a amasar, Ainda están ali tiradas. Amasaba. Claro, está tirado ali, pero... Pero se non se levou ainda para baixo, ainda siguen... Bueno, levaría algunhas, pero ali vai comendo terreno e cada vez o río come as leiras, e as leiras tamén hai que ser proteger tamén, non, o río, pero o río tampouco se pode convertir en que nos leve todo, e no verano leve pouca agua, despois no inverno vai a comendo as leiras. Contra as augas é difícil. Bueno, eu amigo nunca acordo a que subira a agua por riba, que veu o río de Seira, xuntouse toda lá. Entrar por riba, sair por baixo, nunca acordo de subir por ali, Sí. Que mira que pouco de nivel lá. Sí. É terrible. Ahora, isto... Na playa fluvial, Vale para iso, que é unha cousa importante, xa digo, a nivel... Evidentemente, o que falábamos, vai seguir producindo incidentes, pero, bueno, na medida posible está sobre o preaviso, informar a xente do que pode facer para... Ese é como os incendios, Dios mío querido. Mellor que non veña o lume, que como veña o lume. Por moito que vai contar. Por moito que axudamos todos, pero bueno. Mire, con respecto á licitación do SAF, que falamos no anterior pleno, plenario, vimos que está na plataforma de contratación. Sí. Non estaba, non? Non estaba na plataforma de contratación. O SAF non. No, todavía non. No. Estaba o pai, é verdade. O pai. Vale, pois entonces, eso, a pregunta é esa, como están os trámites con respecto á licitación do SAF? É verdade que era o pai que estaba así. Pois vais avanzando o máis rápido que se pode, que non se dá máis, non hai, o sea, o personal está traballando a tope no mes de agosto, sobre todo, que hai máis dificultades, pero bueno, temos o pai, temos todo, a ver. No, o do pai si, home, que me confundí, é verdade. O do pai está aí xa. Hai varias empresas que se presentaron. Sí, que se presentaron. No, pero hai varias que se presentaron. Entón estás en eso. O pai cando teñen pensado máis ou menos pero, para resolver. Pois moi pronto. Sí, moi pronto xa. Pasa que facía falta uns informes, están con eles, que despois hai que expoñelos e traémoslo a pleno outra vez. Non quixen este pleno, quixeron facer agora, porque nos pasaba de transposición a público, pasa un tempo, 15 ou 18 días. Tampouco quería facer o pleno, podía decir, falalo, e xa estaba, pero dixema, é igual, facemos depois outro pleno. Era mellor, pero eran moitos días, e tamén non sei que... Claro, pero quero facelo mellor agora. Fixen o pleno ordinario agora, se non houbera chamado para facer, pero igual, como despois ainda hai que facer outro máis a maiores, pois tampouco quería facer aí bueno, pois facemos o pleno agora, o ordinario xa está. Non sabemos cando vai a ser, que hai que expoñelo. Hai que expoñelo a público. Hai que expoñelo a público e... Eran 20 días, me parece. Son 20 días. E despois o outro, E o do SAF, te permitechelo tamén por procedimento abreviado? No. No, eso non o dices, vale. No, eso vai normal. Vale. Mais vai a Unión Europea. Vale, queda unha pregunta que vimos que teñen, bueno, o 18 de xuño firmaron unha resolución para concertar unha operación de tesorería a curto plazo por importe de 440.000 euros, en teoría, para un problema de liquidez do Concello. Eu entendo que isto debe ser para pedir un crédito a corto plazo ou unha liña de crédito. Non, é unha póliza de crédito. Unha póliza de crédito para pagarse sobre o disponible, porque hai moitísimas subvencións que estamos a tramitar, e depois que estamos que temos que pagar, subvencións que xa temos concedidas. Claro, que eu sempre lle direi moito no problema que, desde o meu punto de vista, é un problema de gestión do gasto corriente. É dicir, sabemos o que acaba de dicir é certo. Moitas veces, tanto a Diputación como a Xunta solicitan, se conceden axudas, pero depois tardan en ingresalas, pasan nos ás asociacións, ao Concello, todo eso. Nos necesitamos... Entonces, claro, sí, podemos ter unha liña de crédito, pero, sobre todo, temos que saber os plazos, manejar ben os plazos. No, pero o tema é que a veces aquí... A liña de crédito tamén ten un costo. Pero son mínimas, porque se paga sobre o disponible, e sobre un disposto tamén se paga unha cantidad mínima, e sobre o disponible non é un crédito que vas pagar. Pero se o gasto corrente é exagerado, vamos a utilizar unha... No, pero ahora mismo, por exemplo, cando veñen algunhas... Ahora, dentro do gasto corrente cada vez permiten pagar menos con gasto corriente, é dicir, queren que se fagan unha obra ou que sea, claro, cada vez hai que pagar esa obra a maiores, e hai que pagar nun plazo. Nos agora acabamos de certificar unha obra
Hoxe aprobamos na Xunta de Goberno, hai que pagala. Sí, pero a liña de crédito entendo que estamos utilizando para gasto corrente. É unha parte, por exemplo, unha parte a mitad do PAI, por exemplo, utiliza no vasco, POI, Bueno, PAI, POS é igual. Sí, pero eso fai efectivamente. A mitad do POS utiliza no para gasto corrente. Claro. No, pero gasto... E o POS usted sabe que tardas en cobrar. Pero tardamos en cobrar, non necesitamos... Sí, pero temos ao mesmo tempo obradoiros de emprego, que estamos agora, que se clausura para a semana, que facemos, claro, todo eso hai que adiantalo, temos o tema do personal que nos deron a maiores, ese diñeiro hai que adiantalo, entón o que non podes estar é sempre nunha incertidumbre que esperando por unha subvención. Pois non, liquidas ao momento e despois, cando paguen, que tardan un mes ou dous, estás tranquilo e non estás sempre... Eu creo que é a forma de agilizar, me parece a min. Sí, pero bueno... Penso eu que é a mellor forma de... Pásanos nas empresas en todo eso, que eu creo que é unha forma de ter un colchón financiero. Eu creo que hai un problema tamén de gestión do gasto corrente, é evidente cando vemos o PMP, é dicir, cando é unha morosidade tan alta que excede tanto que estamos en torno a 90, 100 días para o período medio de pago, eso é indicativo de que temos problemas. Tanto de solvencia, a solvencia evidentemente está relacionada ca liquidez. Así sempre é unha forma de ter outra tranquilidade, non esperar a... Porque a subvención pode tardar 5 días como un mes, é claro, non sabes. O ideal é saber cando se vai a cobrar todo. Entonces, cando se vai a cobrar, ojalá o superen, pero non o sabemos. O que tiñen que agilizar un pouco o proceso, non digo outras No, administracións. claro, eu digo, contra, queremos saber o día, que día vamos a cobrar? Pois o día 20, a mí dame igual, amigo, 20, 25, 30, pero eu gestionome, pero claro, se eu lle digo a calquera, usted vai cobrar, pero non sabe canto, que a gente dice usted o día 1 venlle, o día 31 venlle a luz, o teléfono, os gastos de... ese día hai que terlo claro. Eu fago estas gestións na miña vida particular, teño que, como eu creo que todo o mundo, pero bueno, eu tamén por outra, hai que terlo claro. Eso mismo pasa ás empresas que traballan para o Concello, claro, que non saben cando van a cobrar. No, pero así é unha certeza, claro, pero no, pero así é unha forma distinta de facer as cousas, creo. Eu creo que é unha ferramenta que está aí e lle pode axudar, evidentemente, pero bueno, creo que non chega con esa medida, hai que tomar outras medidas porque hai moito tempo. Bueno, oye, como se nota que é. Casi, Bueno, no, ben. Bueno. É igual. Bueno, pues nada, veña. Pues gracias por... Sí. Veña, vamos a ver.